Eso, descartamos dos. Para de sinalar, porque non significa nada que sinales. Que queres decirme? Fala. O negro é rosa. O rosa e negro. Accededes a... Bueno, ábrese a porta, que brilla cunha cor verdosa. Animades vos a entrar, sai un cheiro fétido como a azufre e ovos podres. Un cheiro que a ti sonache bastante das termas de Rense. Tamén. Sonache de algúns laboratorios de maxia necromántica, maxia de morte e resurrección. Adentrades vos no laboratorio. Vamos. Vale. Estamos aquí. Si me gusta esa actitude. Adentrades vos no laboratorio, un laboratorio alquímico bastante ben equipado, bastante chulo, donde hai dúcias de distintos elementos de laboratorio, de cristal, probetas, vitroles e demais, de distintas formas, cores, colores e sabores, donde líquidos ferven, donde líquidos gotean, donde líquidos... todo tipo de líquidos, pasando por todo tipo de cousas. E un esquelete ca carne inda medio corromper en algunhas partes, vanlle caendo colgajos, acércase cara a vos. Manda vos o amo Martín aquí? Martín? Martín é a persoa que estamos buscando. Martín é o dono deste laboratorio. Onde está Martín? Está traballando no reservado. E podemos ir ao reservado? Tira unha persuasión, a ver que tal lle castes. 12 Iso que podes ter aí. más 2, 14. 14. Cada vez que os gigantes entran a algún sitio, penso, caben. Sí, caben. Pero, Entonces convencino. Mírache, ajá, deixoche pasar. E como notas claramente que se está facendo interesante. Nunca veu tanta xente e parece que ten unha vida moi solitaria. Deixoche pasar si me respondes a 2 preguntas. Que preguntas? Si fallas, que non se divides porque quedarás aquí para sempre. espera que ella responda. Si acertades, deixos pasar onde Martín. Te teño que responder o seu? No, pode ser en colegas. Claro, porque non somos todos somos facenda. Todos sodes facenda. Sí. Sempre hai un que non é, será fillo de puta. Moi ben, estás preparados para o meu enigma? Sí. Está claramente facéndose interesante para vos, O sea, está como alargando moito as frases, está como alargando moito os xestos, está como todo o tempo intentando tener a atención, como gustándose, como se nunha vida pasada antes de morrer fose algún tipo de showman. Ponse, como se fose un mestre. Se un dragón conxura maxia mentres está sendo invisible, é de boa educación decirlle gracias. Conxuro máis tonto. Que? Como? Repito. Se un dragón conxura maxia mentras é invisible, é de boa educación darlle as gracias. A mí pareceme que estamos perdendo o tempo, Sí, o sea, esto soberanamente. A mí pareceme que sempre hai que dar as gracias. Póñolle a man na cara ao tío. E fago como... Veña, corremos a sentar. Veña, a mí váleme. Por que? Amigos, por que? A ver, estás no reservado ou estás nos intentando facer perder o noso Pero valioso apartades e tempo? pasades ou Sí, quedades conversando? No, apartamos e tiramos para diante, ¿no? Variante. Non fai falta que respondas. Vamos. No, quería ter amigos. ¡Ya volveremos! ¡Seguridad! Y, como manifestaste esa calavera, salen Bien. de entre os rejillas de ventilación. Empeza a subir como unha masilla verde tipo Flaver. E fórmanse dúas especies de masillas gelatinosas que vos están
impedindo avanzar cara a esa porta do reservado. É o momento. The Radiance of the Dawn. Dalle. Non podo. Non quero tomarte la chea. Non dormí, joder. A ver, Podo Eh, cortalas eu. Para que se E multipliquen. non volven a integrarse. genial, ahora en lugar de 2 temos 8. Vale, entón Moi empecemos. inteligente. Non vos están atacando, están custodiando a Bueno, porta. pues tú. O sea, non tedes por que Te empezar dejas con tus violencia. amigas. Divine Order. Non parece ter mente. Deslizan. Deslizan, proba. Pero aprecian o afecto. Que? Se aprecian o afecto. Non parecen ter... O sea, salir unhas masillas non... Vale, non teñen mente, pero Podo Teñen feitizalas capacidade para que se sentinte. poñan a bailar unha muñeira. Por exemplo, Que conxuro querrías usar para eso? feitizar, onde está? Feitizar. Sí, o feitizar. Está aí. Feitizar. Se podrías Persona, usarlo- isto é... Podes unha usarlo persona. contra o esquelete, pero estas criaturas non parecen ter mente. Alguén ten un escudo. Eu. Quédate así, como bodyboard. A ver se funciona. alguén ten un tupper. crees E que Divine sí? Order e todo iso podo utilizar? Credes Divine que Order si as corto, non vale para o nada. mellor Vale. collemos. Vanse reproducir. Sí, pero o mellor collemos. A pasar? Sí. Ah. Igual podemos atravesarlas directamente, podemos. Podes probar. Si vamos con forza así, pum. Eu quero probar a facer o do escudo. A ver que tal. Ok? Vale. Deixas o escudo ao teu compañeiro. Veña. Caña, guai. E que... Como se fose un trineo. O sea, deslízaste polo Claro, chan. corro un pouco antes de que estén e fago por encima. Ok. Fai unha tirada de atletismo. Aí este o teu. Bueno, podes compartir. 10 máis atletismo 14. Perfecto. Colles o escudo como se fuese a facer un pouco de gol. Saltas encima da criatura. Es un bicho de 2,60 metros. A criatura está feita de gelatina. En canto poses o escudo, atravésala, estás no seu interior e descubres que eso que parece gelatina apetitosa en realidad é ácido. Ah. 16 daños de ácido. Vale. Usted. Tías. Vos vedes como a vosa compañeira, o vos compañeiro entra e a piel que ten á vista está se queimando. Está perdido, rapaces. Bueno. Pois non se podía deslizar. Sales de aí que a túa proeza de atletismo, cara medio queimada, así, con queimaduras ácidas por todo o corpo. Non sei como loitar contra esto. Perro, canta vida. Teña 30. Ah, vale. Eso pásache por non contestarlle a pregunta ao noso amigo. E ahora vai a devolver o escudo. E se volvemos Toma, está coberto de ácido. O esqueleto está aí, estades na mesma sala, Ah, vale. Pues, A ver, esquelete. Sí. Resposta correcta. vale. Sempre hai que dar as gracias, dixo a vosa amiga. Que escoitasedes máis a xente que non Enigma, sabe. Agora, segundo enigma. Segundo enigma. Efectivamente, había dos. Este é máis difícil, este é matemático. Cal é a raíz cuadrada dun goblin anoxado? Non me acordo que era a raíz cuadrada. Un goblin anoxado. Parece máis relevante a pregunta. Depende do número que equivale ao goblin. Repito, o sea, por si non... Cal é a raíz cuadrada dun goblin anoxado? Detecto que ten truco este enigma. Fai unha tirada de perspicacia, aqueles que queirades. 11 máis... Dos tiradas tamén, si queres. Unha perspicacia para intentar ler a este esqueleto. Explicaste que era? Insight. 19. 19. Buah, sobra... 19 tamén. 11. Vos dades vos conta de que este esquelete recorda vos a alguén, tanto ti como a ti. Recorda vos a alguén este esquelete. Tardades un momento en ubicar a quen, pero rapidamente todas as miradas pousanse sobre o voso compañeiro e decatades vos de que este esquelete, ao igual que el, basicamente que intenta decir palabras random que parezan ter sentido e facerlle sentir guai, pero non sabe o que está falando. Vale,
Entón podemos responderlle calquera cousa. Churrasco. Churrasco, churrasco... Moi xustiño, pero sí, Moi bien. Pa'lante. Bien. Heroic Inspiration. De paso, que é Santa Martín, toma, levadelle isto. Dá vos o esqueleto. É unha caixinha de cristal con un líquido azul. Que é isto? É pa Martín. Para o que hai na caixa? Pois hai. Ahora que somos recaderos de... Se son rojas, non as queremos. Pero xa é azul. Peor ainda. Ti non mirache moitas rojas. Ah, rojas, entendes rojas. Porque rojos, sabes que son rojos? Os animales que están ali sindicando. Ti tranquilo. Ai. Bueno, ide, levadelle o cacharriño este. Imos. Fiámonos. Os tirades? Tiramos para diante. Vale, Igual de roja. Si hai peligro... Vale, Xa venga, sabremos. vamos, que estamos a punto de Estamos a cumplir punto nosa de misión. cumplir a misión. Pam, pam. Atravesades a porta, esta porta non é unha porta normal, é unha porta máxica. Era droga. É unha porta máxica que vos transporta a outro lugar no espacio e quizáis no tempo. Era droga. Este lugar parece un lugar dentro dun plano etéreo, donde a gravidade non parece comportarse da mesma forma. E vedes, esa porta pola que entrastes agora é como parte dun conxunto megalítico, bueno, megalítico non, pero similar a Petra, donde está esa porta encastrada dentro da rocha, continúa aberta por si queredes volver en algún momento, de momento, e enfrente a vos, tedes de costas unha figura masculina que reconocedes o peiteado, porque non é engominado nin loiro para atrás, pelo castaño así con unha ondita que lle cubre un pouco a frente. Mírase cara a vos, reconocedes a Martín, o mismo que vos sirveu churrasco na... Martín, tío! Sorrí. Vexo que por fin chegastedes co ingrediente que me falta. Para que este Dádemo, por favor. Que pasa aquí? Que tienes que estar dando clase. Sin vergüenza. Estou aquí para completar un conxuro de proporcións épicas que ningún destos mentes cerradas da escola máxica é capaz de concebir, siquera. Pero, Martín, ti reflexionaches sobre a túa fe? Sabes que? Dame ese ingrediente que traes e eu farei un gran donativo para a tua igrexa. Non queremos donativos. É droga. Queremos miel. Seguidores. É droga? Droga non hai para ninguén. A droga está mal. No. Mas Farmer camiñou polas drogas e superou ese camiño. Axúdache a conectar mellor co teu Deus. Non hai droga. Teño cartas Que tamén. queres facer con esa pócima? Eso. Esta pócima, non a pócima, este líquido axudarame a finalizar o meu gran conxuro, a miña obra maestra. Pero, Que vaya para conxuro. que sirve o conxuro? O conxuro tedes que confiar. O conxuro vai facer felices a muchísima xente no continente. E vai facer tristes a algúns, pero bueno, non se pode ganar sempre. Somos facenda, non confiamos en ninguén. Tens que explicarnos para que o queres, senón non so damos. Vamos meterche unha infección. Tira unha persuasión, unha intimidación, o que prefieras. Como prefieres abordar? Persuasión. Persuasión. Joder. Temazo. Sí. Entonces así non vamos en unha parte. Hacienda somos todos menos un. E eu son ese un hoxe. Confiad en min. Podo Vai... volver a intentar eu a persuasión? Si, tiene tentaches contra Martín. 16. Carallo. Mais o que teñas na persuasión. 2 máis, non? Uf, 18. imparable, Xena. Xena está... Por favor. Dinos para que queres isto. Ai. É a miña debilidade a xente alta. Cada vez me caedes. Podes curarme. Tes un crego que ten poderes Podes curarme. curativos. Suerte, amigo. Ves? Entendes o que digo? Contanos. Tes unha pócima na túa mochila, así que es un pregala.
Non quero empregala, quero... Oh, é un conxuro que vai a cambiar as vidas de todo. Como? É un conxuro que vai facer que todas as mañás a xente se levante cun sorriso na cara. É un conxuro que vai levar á quiebra a moita xente, tamén lo digo. Por eso teño que facelo aquí, ao agocho dos lobbies poderosos. Non é preciso ese conxuro. Antidepresivos. É un conxuro que vai facer que en todo o continente a roupa este sempre limpa e nunca se manche. E sempre cheire ben. E o lobby do xabón estáme perseguindo. Por eso viaxei de incógnito con vosco. Podemos botar algo para saber se está mentindo? Perspicacia. Dale. A mí pareceme ben. A mí tamén, a verdad. A mí teño no. nada contra eso. Que arroz- Como facer, temos que clavar os impostos. O sea, non hai que lavar a roupa, Efectivamente. nin tendela. 18 de perspicacia. Eu nunca lavei a roupa na miña vida, non sei. Que vamos facer? Ok. Que hai que cobrar impostos a xente. Teño criados que me lavan a roupa, a mí dame igual. Sí. Pero os teus compañeiros, non? Cantos cartos non tedes que deixar en xabón? Canto esforzo no frío do río, os muñóns, Minutos. Eu rascando vivo aí. nunha casa tan pequena que non teño onde tender a roupa. Como O hai cheiro a unha casa humedade. pequena que non cabes? Por iso non hai onde tender a Pero roupa. non vives xuntas. Se dixo antes, que chegamos a casa non sei que. Como boto de menos radio É un Portedón? Me han decir. En fin, pasademe ese ingrediente que me falta para poder finalizar o meu conxuro. A ver, eu negociaría máis, porque vos ayudar Pero- a primeira. Non sacamos nada, é certo. Sabemos que todo o que nos está dicindo é certo. No. Ela No. intúe que é certo, non ve mala intención Vale, aí. si te damos eso, nos que imos conseguir. Ter a roupa limpa, Mira, o vendo Pero non continente, necesitamos Pero vas volver á que volvas universidade cando universidade. volvo á universidade, claro que sí. O sea, estás nos dicindo que abandonaches o teu posto de traballo para vir facer aquí un conxuro para lavar a roupa. No, aceptei un posto de traballo como subterfuxio para ter acceso a este bosque, porque aquí é onde podo levar a cabo o conxuro. Pois non te vamos dar nada. teño unha cuestión a comentar que a misión era atopar a Martín, vivo ou morto. Pero levalo ali, non? Técnicamente atopamos. Pero tenemos que levar probas. Non sei, non dixen nada de Creo que había que levarlo a él. Hai que matalo. Hai que matalo. Eu penso que se o matamos é máis fácil. Eu tamén. Eu voto Porque- matalo. E Porque... quedamos coa droga. E non podemos deixar o que fago con xuro este para E como maga eres non lavar. consciente de que o poder de Martín é É o pé. o pé comparado co teu. Sí, pero este profesor puteoume aí nunha asignatura E non está tiña contando co manía. poder de... Pero, Sabela, Que? eu son moi leal, moi legal. Pero imagínate que o matamos e ti dis que o conxuro é teu. Gloria eterna. Sabedes que vos estou escoitando, Que verdad? me A mí queres podes curarme, eu non participei nesta. Que me queres facer o lío, non? Queres me facer o lío para despois botarme morto a min. No, pero Ah. eu podo lle dar unhas bofetadas que o deixo morto. E uns hachazos. Vas palmar, viejo. Temos a capacidade de enfrentarnos a esta persona. Non saberedes hasta que pase. Non. É o momento da guerra. Igual nos estamos viendo arriba, non? Intentémolo. Sí. Vamos a matalo. Vamos, guerra. Eu ataco primeira. Vamos, Marfanes. A ver, que eu estou tendo seco en zots. Eu voume beber Este señor, arroz. este señor é un señor No, profesor. arroz azul. Sí, A droga azul, Sí. ok? Fai unha salvación de constitución. Salvación de Constitución. Non sei que é iso, pero... Está Que é unha salvación. Tiras un dado de 20 e son os que poñe aquí constitución. 7. Máis. Máis 2. Podría dar un... Jodido, eh? 4 daños. Bueno, pero consigo algo. Acabas de beber xabón. ¡Xabón! A ver, Clip esto Express. hai que repensar. Así é en pompas. Eu quero, Pero te colocas. eu quero darlle hachazos. A ver, Temos unhas iniciativas para ver a orden por de... favor, vamos a pensar as cousas. Eu teño manía porque me puxo peor nota da que merezo. Puxome un 9,5, cando claramente merecía un 10. Pero aínda así, creo que hai que pensar as cousas, porque este home, un señor profesor, que pode jodernos. A ver, eu acabo de comer jabón. Eu quero pelea. Eu, ao fin e ao cabo,
son moi lista, pero os meus poderes son limitados e a vos tampouco vos Eu quero vexo pelea. especialmente espabilados, entonces, Se morremos Vamos a agora non pensar. podo ir a clase de follas de cálculo. efectivamente, Eu non quero vas poder. pelea. Podo darlle unha hostia. Dale. Bueno, pues nada, tía túa bola, amor. 20! Joder, que sorte ten, macho. Tacata. 20 máis 5. Sí, tira 2 veces este. Ya lo reventaste, ¿no? 10. Máis 6. Seis. 6 máis 3, 19. Moi ben. E agora tiramos todos O sea, iniciativas. mateino, ¿no? No, Podo tomarme a poción esta o que se xa? tira. Sí, eu tamén, toma. eu tamén. Eu tamén vou tomar a poción. Pero eso para que vale. Por recuperar vida, que estamos... Ah, Recupera todo? Pero eu xa Recuperas teño, os dados que poñen. Ah, vale. eu teño toda a vida. Sí, sí. Pero eles yo non. tamén. Moi ben, tiramos iniciativas para comezar un combate contra Martín. Pero Martín debe estar xa moribundo, non? Destelle un golpe, pero non vistes que sangrase moito. 16. Boa vida. Vas de primeira. Biches como a túa compañeira doulle un gran machadazo que ademais apuntaste moi ben. Claro, que tienen como os que biches dos Vengadores. Sabes cando Thor lle dá no collo a Thanos, que parece que o matou, que ofendeu, e de repente lle saca a machada e di tienes que haber puntado mellor. Pois ti tamén destelle un golpe, nunca che soleu un golpe tampouco, destelle un golpe limpo, un golpe no cuello, un golpe que para a constitución que lle vedes a esa persona así non é especialmente robusto, crees que deberías telo partido á mitad e ves que aparta a machada, medio se lle cerra a ferida e empezamos o combate. Eu quero feitizalo para que baile muiñeira. Pero eso para que Ok. vale. Bueno, pues para humillalo, como Para él me humillou a min con ese medio punto que me sacou que non mo merecía. Ok. Lánzaslle o conxuro, pero ves que a súa mente, igual que cando che fixo a canción do churrasco, cóstalle, estiveches a piques, de feito notas que tuvo que gastar poder máxico para conseguir resistirse, Pero resistiu. pero conseguiu resistirlo. Madre de Dios. Entón non está bailando moi É bo, é bo. Eu máis non Pol, vou vas. facer. Eu vou enredalo en lianas. Ok. Empezan a salir as lianas do chan. Non sei se ya te tiro deste lado. Empezan a salir as lianas, vedes como Edras e Silvas comezan a enrollar as pernas do mago. Non fai xesto de resistirse, telo agarrado. Ahora que está agarrado é máis fácil pegarlle. Vale, entón eu agora voulle dar Saquetilla. bofetadas. Bofetadas. Non crees que é mellor... A ver, macho, estamos falando de matalo e ti queres darlle bofetada. Bueno, pero eso xa é en Vale, plan entón tiro este, o de 20. humillar. Pero que darlle bofetadas, máis 5. Mortal. Daslle. portal de Doulle negocio. 17. Daslle. Tira de novo da. Ese. 2. Máis 3, 5, ok. Máis os que lle sacaras Teño que tirar antes outra xa. vez, non? E outra vez, sí. 2 máis 5. 2. Ah, non, Outra tens que vez. volver a tirar este, Ah, para ver vale, si das vale. que segundo machetazo. Esta vez, vales. Entonces, de novo, como este sigue mallando en él, cada vez que lle das, sale sangre, pero a ferida cerrase. Cada vez cerrase un pouco menos. Non é que se esté curando de todo. E notas que se sigues mallando en él en intensidade, acabará por caer. Pero ahora vai él. E... Mira a ti, mira. Botamos un vistazo a todos. Y vamos a tirarlo al azar. A ti. Rompendo a cuarta parede. Ti está, aparte, a situación é que ele está completamente amarrado polas hedras que ela conxurou. Está así moi de tranqui. Ti, que che vexo ese cartel contra a celulosa, que che vexo na tua mente que axudastes a esos bichos. Ti en realidad non queres estar dentro. Eu creo que ti tes a necesidade imperiosa de protegernos dos teus compañeros. Ui, Salvación de estás facendo lío. sabiduría. Estás facendo lío. Dificultade 3. 17. O que escrito na miña mente, Aruba, Jamaica, I wanna take ya, Bermuda, Bahama, come on pretty mama. Pois despois desto, é o teu turno. Ok,
Podo mandar o servente invisible, xa que non usei antes. Podo usar iso aquí. E que queres que faga? Porque non ataca. Pode poner Non ataca. como... Quería que pegara ya nos rollos, pero... Ok, pois entón... vou utilizar outra vez o Starry Wisp. Ok. A ver se podo dar. 2. No, tienes con ventaxa que está amarrado. Ah, vale. Tira outra vez, quédate con máis alto. 16 máis... Mais o que sumes dase, sí. Sí, 4. 20. Ok. O de 8, que... O rombo, efectivo. Hai máis algo? No. 4. Ok. Crego, vas. Vale. Eu tiña un rollo para facerlles aos meus compañeiros como escudo ou algo, darlles un... Podes darlle unha bendición a 3 para que sean máis certeros pegando e defendéndose. Vale. Como Mark Parler é un deus bondadoso, vou ser guai con vos, compañeiros, compañeiras, e vou facervos un regalo. Co meu feitizo De bendición. de bendición. Atreste vos, porque son así de cutres, xa sodes 4. Aos 3 máis fieles, joder. Os 3 me fies. Ti estiveche a punto de traicionarnos foi un momento. Pero eu non fixen nada. Bueno, para ti, por ser unha borde, Gracias. para ti, por ser unha vikinga sen cerebro, e para ti. Porque, non sei, ti que facías, non sei. Se souberan. Perdín por un momento o meu acento rozo, pero fago como te regalo. Vedes como sobre bolas 3 aparece un halo dorado co símbolo do seu deus. Mark Farner. De final, Eu non fixen nada. E ahora vas ti. Notaste que Nótome o que fagas potente. vai ser máis certera. Entón que fago un poquito esto. xa. Ademais de tirar ese, vas a tirar un destes extra. E súmalo todo. Vale. Pero que llevas facer? Pero que vas a facer antes de Ah. nada? Nadie me anunciou un. No, estaba probando a ver si funcionaba. pero, sí. Hai que calibrarlos antes de lanzar. zapadiña. Que queres facer de antes? A ver, non sei que facer, tampouco vexo que teña aí moito poder. Podo reducilo. Podes facer máis pequeno ou podes facer as túas compañeras máis grandes para que ainda fagan máis daño. Guau. Hacha máis grande, pega máis fuerte. Creo que quero facelo... Máis pequeno el. Sí. Pero, se faz máis pequeno, igual se salta das lianas. Non, as lianas son máxicas, van Vale. a manter a presa. A ver, pero se eu fago dun tamaño dunha Igual se cucaracha... pisamos a... Se vale facer... Valo deixar a mitad de tamaño. Ah, de mitad. metros 60 e pouco, vai En plan quedar... Hobbit. Sí, en plan Hobbit, pues alá vou. A ver. 5, Sí. No lo consigues por lo que sea. Bueno, pues, Sí, por cosa ya que me está dices. saliendo un poco mal todo, ¿vale? Da igual. Esa ficha de repetir. Pero usa que hai menos igualmente. O sea, que vedes como ese home atractivo continúa sendo atractivo e empeza a ser máis peixino. Ahora, Entonces sí que conseguiu. sí, conseguiu, non? Pero non tanto. Wow. Eu disparo Unha flecha. Adiante. Ora é máis baxiño, máis difícil de darlle. Confiamos na túa destreza. Una hostia, pero Dalle flecha. Está ben tirada. 18. Daslle. E ahora? Ademais, podrías tirar un dado de 4 para sumar ainda máis, pero daslle, sabe, sobra. O dado de 8. O de... O rombo. Aí. máis. Vale, máis 3 ou 4. Moi ben. E a túa águila tamén pode atacar. Intenta sacarlle os Oh. ollos. Vale. Pero eso, tiro otra vez, ¿no? 3. Lanzas a túa águia, pero protéxese rapidamente do ataque e non consigue dar. Tócame. Eres intimidantemente grande en frente a él. Pois Podes vamos a seguir tronzalo. coas machadas igual. Coas machadas. Porque... Pisa. Pero eu podo pisar, non? Se llama, en vez de darlle un bofetón, podes darlle un pisotón. Pode morrer con un pisotón.
Que obsesión Podes con intentar. morrer, chica. Que obsesión con matar. Un pisotón voulle dar. Ok, adiante. Un. No, un 7. Ah, vale. 7 más 5. 7 máis 5 máis a bendición. 4 máis. 16. 17. 7. Non era 7 más 5. Máis 4. 7 máis 5 máis 4. 16. 16. Non nos fagas dudar, todos dixemos 16 a primeira. Daslle un pisotón. Queda esmagado, esnaquizado, miñón. Esmajado contra a parede. Vou Ah, desnaquizar, miñón. Esmajar. Pois, efectivamente, Queda esnaquizado. pousas a perna encima e según vas machacando, xestes prensa, E morreu. polo menos aí só hai vísceras e cachos de persona. Morreu, entón. Correo. Matei, non? Sí. Crueldades. Moi ben. Se le quitó hielo con rastrillo y le va para la universidad. Sí. Iso quere dicir que ganei. De momento No. está morto aí, sí. Gañamos todos. Que Recolledes. gañaste ti de que somos un equipo. Que afán Vale, de entonces protagonismo. ganamos 85 lereles. Recolledes todas as vísceras, No, que hai que metedas levar. nun saco. Xunto ao sinvergüencilla. Déxame botar unha siesta antes de tegir, por favor. No. No. Non hai tempo para a siesta. Temos Veña. que coller as vísceras e levarllas á universidade para que nos den os 85 euros e gastalos Euros. Que euros? Ouros. Ouros. euros e gastalos nun bo churrasco. Eso es. Efectivamente. Metedes todas as vísceras en un saco, cando abandonades o portal, vedes agora que ese esquelete que vos recibeu tamén está tirado no chan, inerte sin vida. A maxia que o mantiña con vida de Martín parece terse ido. Desandades todo o voso camiño, abandonades o bosque, non vedes ni un rastro dos animais sindicais. Quitáronse esas ganas de sindicarse. E Abajo chegades la á secretaría onde notades como o voso saco de vísceras vai pingando e deslizando todo un regueiro de sangre, tripas e demais mentras chegades ata o escritorio do secretario que vos mira con ollos sorprendidos porque tamén vos levastes uns bons golpes, este vai sangrando, este vai sangrando, Como un queimado. e queimado de ácido, e, bueno, non sodes unha visión agradable, Sen faltar tampouco, non? ainda ten o chichón porque Eu estou pasaron horas. buenísima, como sempre. Sí, sí. Eu sí. E Pasou nada. ben, A min tampouco me pasou nada. ¿No? bueno, suerte tú estes. Que? Completiche esa misión? Sí, Sí, ¿no? Sí, aquí temos a Martín. trouxemos xo morto, por desgracia. Pero estaba así cando... Sí. estaba así. Sí. Estaba así. Ok, Está así. con engañar, por favor. Porque non o podíamos matar. Home, Está... Él preguntó, por favor. atopalo vivo morto. Poderíamos matalo hipotéticamente se estivera vivo, pero estaba así. Sí, sí. Estaba así cando topado. Atopámoslo así. Saquei un 23 de decepción. Así Ah, que sí, estaba así. Ok, bueno. Ainda está fresca a sangre, o sea, quedou morrer pouco antes de que Debeu, vos chegase. debeu, Foi debeu. triste, foi moi Non triste. sabemos. Casi o vimos morrer, o ¿Sabes sea... qué? Justo antes de chegar ali, vimos un grupo de animais que tiñan unha pinta de liante. Sí, como de asesinos, torturadores. Entendo. Por eso non estamos animais familiares sós. Eso es. Había un coello Debe aí. ser. Onde está as capas? Estaban Pois facendo nada, unha revolución. Bueno, voulle levar isto despois ao decano de necromancia para que o reviva. E xa lle preguntamos a lo que pasou. Como que o reviva. Sí, claro, home. Está fresco este, non se pode revivir. Como te chamabas, perdoa? Ai, me cago en la puta. Son o secretario. Non tes nome? Os funcionarios perdemos o noso nombre a cambio do noso cargo. Tiramos. Podes falar comigo un momento aquí detrás desta esquina? Pero a verdade que prefería, no. Bueno, pero é que teño unha solicitude un pouco privada, non quero que me escoiten os meus compañeros. Bueno, sí, un momento. Somos todos. Davos un saco con cartos, davos un crampón sellado conforme completaste esa misión e acércase ao teu... Que pasou? Ahora a pensar, espera. Inflict wounds. Quieto, home. Non consideras que sea unha boa Marchar idea? daqui xa está, mira. Por Facemos qué? unha cousa. Ok. Inflict wounds. Lembrades a idea de antes de que elas
avanzasen rápido. Coman. Ti calao. Estate calao. Ok, Collemos Di os todo lo que se cartos e contará. salimos correndo. Claro. moi ben, está calado. Nos colleres no colo, a nós. Xa está. Moi ben, tedes os cartos, tedes unha misión exitosa, tedes todo o que viñestedes facer aquí, e tedes un tempo hasta que Martín se ha revivido e se vaya da lengua do que fixo Facenda para parar os pés. Nos vamos. Te he cobrado. Está cobrado. Está cobrado. Girámonos de aquí correndo. Sí, sí. Comisión- Le vamos a cagar. Se acabó. Coa misión completada, o movimento sindical Erradicado. Erradicado. e os cartos no peto, Facenda abandona Facenda. a universidade e a nosa historia acaba aquí por hoxe. Facenda. Facenda somos todos. Facenda somos todos. Facenda somos todos.